Era un traballador da cultura, aí o que lle interesaba era eso, era espallar a cultura galega. Ninguén sabe que cousa é este cativo ser que nos rebule polos rincóns da alma, que nos fire. Cunha risada e nos aqueda logo co acenar da mouciña que nos enche de degoiro sin nome e nin siquera il mesmo ten un nome, unha palabra que abonde para chamalo cabalmente. Un neno, din as xentes, e non saben que o meu neno non é como os dos outros. Cada neno é un misterio que envolve a nosa vida. Cada neno, ai Deus, é un sopro teu, unha raiola, un ventiño levián, unha folerpa de neve. O meu encontro con don Xosé María, eu sempre tei de don, é un encontro non é cultural, simplemente foi de que meus pais, emigrantes a Venezuela, de volta para aquí, para Galiza, colleron un bar, puxeron un bar, e xusto era de casa de par da Almoeda e Editorial Monterrey, en Vigo. Isto foi o ano 64. Dende aquela empezou unha relación con el, eu era un rapaz, ele era un home xa maior de 40 e tantos anos, e foi que chegamos a un nivel de confianza, de amistade, pois moi grande. No caso del destacaría, por un lado, a súa obra de erudito, de bibliófilo, de escrutador de tesouros, de buscador de libros, e sobre todo dunha persoa que quixo, digamos, como reconstruir o edificio derrubado da literatura galega. Por outro lado, desde logo, a súa obra de creación, tal vez non moi extensa, falo en concreto da obra poética e narrativa en galego, pero decididamente unha obra valiosa, non? E despois, o seu compromiso progresista, galeguista, e, por suposto, a dimensión de editor, non? Un editor en galego en época moi difícil, como foron, sobre todo, os anos 60. Bueno, como investigador da literatura galego-portuguesa, dos trovadores e dos medievais, tamén foi un gran experto. Tanto é así que chegou a publicar un cancioneiro, o Cancioneiro de Monfero, con cantigas, imitando aos trovadores que os eruditos e os investigadores pensaron que era auténtica. El publicou en Castrelos moitos libros con pseudónimo, moitos libros nos que el non figuraba como autor sendo o autor, e algún libro incluso con heterónimo. Podemos dicir de mestre el e alumno eu, non? Porque claro, eu era un adolescente e ele era unha persoa que xa tiña libros publicados, daquela tamén xa sai La ciudad e los días, xa era un poeta, por suposto, xa fora no ano moito antes, xa antes de nacer eu, no 44, 45, finalista do Premio Nadal, en novela, é dicir, que xa era unha persoa coñecida. Este, o fermoso poeta, o oso de peluche que non tiven, que revive a infancia, para volverse la poeta que desexa o tesouro inalcanzável, a maxia. Nós sabemos, ti e máis eu, que os amorodos se apañan á beira das cunetas e declaramos, polos séculos dos séculos, o noso amor á vida. Que marca definitivamente toda a súa traxectoria e a súa biografía. A morte do pai e o estado en que queda a familia, o feito de el ser represaliado polo goberno de Franco, expulsado de Galiza, o feito de el ter que abandonar a carreira docente. E como ben dis, e eu por eso o meu libro titulo Xosé María Álvarez Blázquez na súa canle secreta, porque dentro desa canle el intentou sobreporse a todas esas adversidades de todo tipo, económicas, etc., e cunha grande coherencia realizar un labor sempre coas miras postas nunha sociedade democrática, nunha sociedade galega que asumise a súa identidade e que buscase o seu lugar no mundo. Eu no libro trato o Xosé María completo, digamos, non? É dicir, dende a súa vida e a súa obra. A vida, dende que nace, ata o pasamento, con todos os feitos máis sobresaíntes, e despois, na obra, distingo entre a obra como obra poética, obra narrativa, obra histórica, obra como arqueólogo,
Tamén a obra dos séculos escuros, que dicía el, que son do 14 ou 19, cando case non se publica nada en galego, el dedicouse a recoller pequenas cantigas, fragmentos, até facer un volume interesante, e ata, por suposto, o editor. O libro pretende ser como un guieiro, un acompañante, para que unha persoa con moitos ou poucos coñecementos de historia e cultura galega faga un seguimento da vida e, sobre todo, da produción intelectual, da obra cultural de Xosé María Álvarez Blázquez. Desde que nace en Tui, a época pontevedresa, o labor editorial, o labor literario e, finalmente, pois toda a súa época de cronista oficial de Vigo, de membro da Academia Galega, o seu labor arqueolóxico, e incluso tamén me intento preguntar como viviu ela a transición democrática. Da gorxa algareira do merlo aldeán fuxían as horas xuntiñas das mans. Coas súas muiñeiras e os seus alalás, a todas as merlas ia namorar. Na ponla dun albre do meu salgueiral morreu o poeta, no papo nin grau. Non me doi iste ancello, ista procura de bens que con soñalos abonda. Non me fire a anguria do vivir que non se atopa, nin o noxo da xente que me luxa, con sollos e ollar de candoente. Non me inquedan as dores, nin as tebras da noite que resoa con chamadas do alén que eu soi o escoito. Nada xa me conmove, o que me fire doi, o que me inqueda é aquil neno que eu fun sempre perdido. O ver que non tiñas nome, imaginamos que serías ventureiriña do monte. Floreciña aventureira que o mellor naceu corballo nunha luzada de estrelas. O ver que non tiñas nome, imaginamos que serías ventureiriña do monte. Como andábamos a rir, ventureiriña do monte, chamámoste colorín. O ver que non tiñas nome, imaginamos que serías ventureiriña do monte. O Día das Letras Galegas creo que serve para moito. Creo que serve, podría servir para máis, probablemente. Serve para que moitas institucións e persoas que habitualmente están un pouco distantes do galego e da cultura galega, por un día ou por unha semana ou por un mes, asuman como propia e se sintan moito máis próximos a esta lingua e a esta cultura. Entón, nese sentido, creo que é positivo, non? Bo por un lado e malo por outro. Bo no aspecto de que hai unha concienciación, de que hai xente universitaria, de que fala galego, de que os medios de comunicación, dentro do que caben, hai públicas en galego, é malo en que está perdendo galego falantes, sobre todo os nenos. Creo que son actividades moi importantes, moi necesarias, que merecen todo o apoio e toda a presenza dos que podamos estar, non? Porque senón tamén podemos transmitir unha idea coa que eu non simpatizo, pero radicalmente. A idea de que a cultura e a lingua galega é algo que festivamente, excepcionalmente, un día ao ano, podemos converter como nunha especie de amnesia. Non. Temos que ter en conta o panorama xeral. En ese panorama xeral, creo que ese tipo de actividades son importantes e animo a todos a que as vertebren. Era unha gracia sotil que baixaba das estrelas. Eras ti. Ao ver que non tiñas nome, imaginamos que serías ventureiriña do monte. Floreciña aventureira que ao millor naceu co roballo nunha luzada de estrelas. Como andábamos a rir, ventureiriña do monte, chamámoste colorín.